Ola e adeus, irmá. No colapso gravitatorio de toda a escrita, segue soa e faz compaña. Flash no escuro. Xemelgo do ceo é o mar. Se afunde lo bastante, poderías ver unha sepia escribíndote en tinta de luz. Conectar é un proceso intermitente. Perdemos e conectamos e perdemos. Non é sobrevivir, é ramificarse. Pecho os ollos e ti ábrelos e obsérvasme. A conciencia nun cerebro electrónico será poema ou non será.